satisfacción o diálogo frente a quien se cree que está siempre en la posesión de la verdad absoluta y sobre todo o compromiso con Ourense, porque Ourense non é de ningún partido político, Ourense dos veciños e veciñas, e ese é un dos retos máis importantes que temos por diante, devolverlle Ourense á cidadanía e os veciños e veciñas deste concello, devolverlles o orgullo de ser desta cidade e devolverlles motivos para creer que desde a política hai solucións aos seus problemas. Porque é evidente que hoxe estamos vivindo un caldo de cultivo a nivel global, pero tamén a nivel do que está pasando na cidade de descrédito, non? De fuxir do que debe de ser a política, non? Que o contraste de ideas e, sobre todo, darlle solucións aos problemas da cidadanía. E hoxe vemos pois, como o Partido Popular e Feijóo son o principal problema que ten a cidade de Ourense, porque pola súa ambición, pola súa ansia de poder, están condenando a esta cidade non a parálise, sino a ir cara atrás nun momento no que ademais están producindo grandes transformacións.